Actualidade semanal, en 140 segundos. Consello. A Xunta confirmou que é inviable que as obras pendentes do AVE rematen a finais de 2019 e reclamará información ao Goberno Central sobre os prazos reais, xa que, deste modo, non se cumprirán os compromisos asumidos polo Executivo de Pedro Sánchez. Ningún galego poderá utilizar o tren de alta velocidade no ano 2020 entre Galicia e Madrid e ningún lucense, ourensán ou calquer outro cidadán poderá utilizar o AVE Lugo-Ourense-Madrid no ano 2021. Galicia dá un novo paso na tramitación da Lei de Impulso Demográfico, co amparo do 80% das achegas presentadas por entidades e particulares. Nos presupostos do ano 2020 temos unhas partidas globais de 700 millóns de euros. Abranguen a todas as consellerías e forman parte da Estrategia de Impulso Demográfico da Comunidade Autónoma. Parlamento. Alberto Núñez Feijóo asegurou que o Goberno galego está mellorando a sanidade pública de forma constante. De feito, destacou que exclusivamente para este fin irán destinados 128 millóns de euros dos 300 que sobe o orzamento para 2020, o que tamén permitirá a creación de 407 novas prazas no Sergas. Por outra banda, durante a súa intervención na Cámara, tamén afirmou que seguirá defendendo a nosa industria ante o caos enerxético provocado polo Goberno Central, algo que non está a facer a esquerda galega. ¿Dónde está Esquerda en Común defendendo os traballadores de Alcoa, señoría? Estamos aquí cunha proposta razonada e razonable para defender os traballos de Alcoa. Quítense a careta de unha vez. Deixen de peregrinar as sedes do Partido Socialista e defendan as fábricas e as industrias do país, señoría. Así mesmo, sinalou que os socialistas non poden dar leccións de centralidade en Galicia, recordando que na comunidade pactan co BNG, que pretende anular a sentenza do Supremo sobre o Procés, e en varias zonas de España gobernan con Podemos, con Bildu e cos independentistas cataláns. Señor Caballero, o problema que ten o Partido Socialista Obreiro Español é que nunca foi tan servil os intereses de Madrid e os seus socios nacionalistas e soberanistas en Galicia.